Bueno, eu vou a facer de portavoz das tres autoras desta comunicación, que é unha comunicación que nace por a chamada que fai o Congreso Español de Ciencia Política, onde hai dúas mesas redondas sobre as sendas urbanas. O noso grupo traballa sobre vivenda e traballa especificamente o grupo das tres sobre perspectiva de xénero. O obxectivo que nos marcamos, sin saber moito en ese momento de asendas urbanas, é analizar se as novas asendas urbanas incorporan a perspectiva de xénero e o dereito a vivenda. As asendas urbanas son un instrumento que dende o 2016 empeza a utilizarse tanto a nivel mundial, dende a ONU, como a nivel europeo, neste momento tamén a nivel estatal e autonómico, que é un dos instrumentos que se desenvolven detrás de todos aqueles procesos e medidas que dende distintos organismos internacionais intentan coordinar políticas urbanas e políticas da cidade para ter unhas cidades máis sostibles. O instrumento que se utiliza son as asendas urbanas. Que preguntas nos facíamos unha vez que vemos o tema das asendas urbanas? Pois, fundamentalmente, as 4 que normalmente partimos as investigadoras que analizamos perspectiva de xénero. É dicir, se esas asendas urbanas incorporan a perspectiva de xénero e como a incorporan, se se incorpora o dereito á vivenda nas asendas urbanas, se as asendas urbanas incorporan o mandato das distintas leis de igualdade que hai a nivel estatal e a nivel autonómico, e se o dereito á vivenda se aborda dende unha perspectiva de xénero. O primeiro que fixemos para contestar esas preguntas é ir á teoría, a dous grupos de teoría. Por un lado, todo o que ten que ver coas políticas de igualdade de oportunidade as políticas públicas de igualdade de xénero, nomeadamente todo o que ten que ver coa incorporación de mainstreaming de xénero nas políticas públicas, que é a última estrategia que abordan as políticas públicas deste tipo, e por outra banda, todo o que ten que ver coa literatura de urbanismo e xénero, é dicir, nos interesaba saber como os urbanistas, como os teóricos urbanos, teñen reflexionado sobre como incorporar a perspectiva de xénero no deseño das cidades. Deses marcos teóricos tiramos unhas conclusións. Primeiro, do primeiro grupo, que hai unha, por parte das leis españolas ou a través das distintas leis españolas, leis de igualdade, a perspectiva de xénero, o mainstreaming de xénero, está consolidada como mandato, pero os puntos febles que aparecen en esa literatura é que esta estrategia, o mainstreaming de xénero, aínda que está adoptado legalmente, ten pouca capacidade ou nula para xerar cambios sustantivos nos contidos das políticas públicas, que outro dos aspectos que implicaba este mainstreaming de xénero que non implica unha maior participación da sociedade civil na toma de decisións, tal como se está implementando, é que, ademais, a súa implementación empeza ou atopa moitas resistencias tanto a nivel individual como institucional. É dicir, existe un mandato, pero na súa implementación están fallando cousas. Na literatura sobre urbanismo e xénero atopamos unha conclusión moi parecida, que é un ámbito sectorial moi especialmente resistente a revisar as súas actuacións. E iso que, polo que leímos, hai aspectos moi positivos. Por un lado, hai un coñecemento máis que suficiente, un coñecemento experto máis que suficiente, é dicir, xa se ten testado, se ten teorizado moito sobre cal é o impacto de xénero do urbanismo en distintos ámbitos. Tamén xa dende os anos 90 hai uns avances importantes, tanto a nivel internacional como estatal, na transferencia dese coñecemento cara ás institucións, é dicir, os teóricos teñen implementado axendas e contactos para que as institucións saiban como poñer en práctica todo ese coñecemento. Pero lonxe de, por eso chegamos á primeira conclusión, que o impacto desa transferencia non ten producido cambios sustanciais. Con estas conclusións que tiramos da literatura, pois realmente nos acercábamos xa ás asendas de xénero
con unhas hipótesis que non están realmente escritas en forma de hipótesis, pero un pouco escépticos. Nos preveíamos que íbamos a topar nas asendas urbanas un mandato efectivo de incorporar a perspectiva de xénero, pero na primeira parte a metodoloxía tamén nos condiciona moito a hipótesis que facíamos. Non íbamos a topar seguramente unha transversalidade tal e como indica que debería ser o mandato, porque isto está en todos os mandatos de desenvolvemento sostible. Que fixemos para que metodoloxía utilizamos para contestar esas preguntas? Realmente foi unha metodoloxía moi básica, que é de análisis de contido. O único que fixemos, por eso as conclusións tamén son bastante parciais, é un análisis de tipo cualitativo destas unidades de análisis. Analizamos 4 asendas urbanas, que son as que en este momento están totalmente rematadas, porque hai moitas que están publicadas, pero aínda están en proceso de elaboración, que son a Asenda Urbana Española, Andaluza, Extremeña e Malagueña. E tamén fixemos un análisis para ver ese mandato, tanto da lei estatal, das leyes de igualdade, leis de violencia de xénero, como de leis e normativa de vivenda. A metodoloxía tamén dividimos, aínda que isto despois nos fallou un pouco, en ver cal era a diagnosi que se facía para contestar esas preguntas, se había unha diagnosi, e nesa diagnosi das asendas urbanas si se facía con perspectiva de xénero sobre cal era o problema urbano, ou se desagregaban os datos por sexo. E tamén si nesas diagnosis, é dicir, de onde parte a política pública, si participaban os movementos feministas e de mulleres na súa elaboración. Con respecto aos obxectivos das asendas urbanas, interesábanos tamén ver si a igualdade de xénero era un obxectivo, esta idea principal, a pregunta principal da comunicación, e se o dereito á vivenda era un obxectivo da senda urbana. Tamén analizamos as actuacións da senda urbana, se existían, ademais do mandato, se existían actuacións específicas en materia de igualdade de xénero e se existían actuacións específicas en materia de dereito á vivenda. E tamén se as asendas urbanas prevén unha avaliación ou un sistema de seguimento, porque é unha política pública, si se analiza o impacto de xénero que poden chegar a ter esas asendas urbanas, e por último fixemos un análisis un pouco máis de contido, que se refería a se hai linguaxe inclusiva ou non, que tipo ou que concepto de igualdade hai detrás, de igualdade de xénero hai detrás desas asendas urbanas, e se aparecía o colectivo de mulleres, como aparecía caracterizado. Fundamentalmente nos interesaba ver se as mulleres aparecían únicamente como colectivo vulnerable. E, por último, as outras desigualdades, é dicir, se aparecían, ademais das desigualdades de xénero, outro tipo de desigualdades. Resultados preliminares. En relación á normativa e os plans de igualdade, a normativa analizadas, dos casos de estudio analizados se pode afirmar que a igualdade de xénero empeza a permear as políticas de urbanismo e vivenda, é dicir, hai un mandato, tanto nas leis e os plans de igualdades incorporan estes ámbitos estruturais no seu articulado. As leis españolas o fan un pouco de maneira máis xenérica, pero justamente a lei autonómica de Extremadura e Andalucía, as leis de igualdade, o fan de maneira, os artigos o fan de maneira que incorpora realmente un avance para incorporar ese mainstreaming de xénero. En todos aparece regulada o dereito á vivenda, en todas esas leis de igualdade, pero moi vinculada a persoas en risco de exclusión social ou vítimas de violencia de xénero. É dicir, cando se fai nas leis de igualdade referencia ao dereito á vivenda, ese dereito á vivenda aparece vinculado a persoas en risco de exclusión social ou vítimas de violencia de xénero. E nas leis de vivenda, cando se incorpora a perspectiva de xénero, só se incorpora para tratar as mulleres ou os colectivos de especialmente vulnerabilidade, que son estos. É a única referencia que hai a incorporar no dereito á vivenda e nas políticas de vivenda a perspectiva de xénero. As asendas urbanas. A gran sorpresa, non foi a sorpresa, pero
O gran problema que atopamos é que as asendas urbanas que analizamos, realmente analizamos máis que estas 4, son moi diversas. En tanto como están planificadas, en cales son os objetivos. Por exemplo, a senda urbana extremeña é unha lei, non é unha senda, é unha lei que agora está un pouquinho máis desenvolvida, por exemplo, cando vas á página web da lei, da senda, pois a senda urbana extremeña, collen a senda urbana extremeña ou española e os objetivos de desenvolvemento sostible e fan como unha especie de croquis donde van poñendo o articulado en relación a estes objetivos. Entón, cada unha ten unha maneira distinta. Entón, unha das cousas que vimos é que non todas as asendas teñen unha diagnose, non parten de un análisis preliminar de cal é a situación. A senda española, si o fai, menciona a necesidade de incorporar a perspectiva de xénero, pero non profundiza, non o fai de maneira transversal, é dicir, non profundiza en cada ámbito dos que considera importantes para a senda urbana nas diferencias de xénero, na perspectiva de xénero nese ámbito. Entón, cando se refere á necesidade de incorporar a perspectiva de xénero, por exemplo, fai referencia ás desigualdades tradicionais de acceso ao mercado de traballo, de peores salarios, fai referencia ao 8 de marzo, pero non afonda, non fai un análise, realmente unha diagnosi en cada tema dos que toca de xénero. Non se explica como foi o proceso de elaboración, co cual entre os organismos que menciona sobre que participantes ou responsables desa senda non se pode deducir que participou ningún actor feminista, nin siquiera ninguna institución feminista. Dicir, o Instituto da Muller non aparece nomeado por ningún lado. A senda andaluza fai un análisis do contexto, non é propiamente unha diagnose e non considera para nada a perspectiva de xénero. E na senda andaluza non hai información explícita sobre a participación de actores feministas. En cambio, cando estivemos no Congreso, había persoas que participaron nesta senda e sí que nos comentaron que sí que houbera un proceso participativo e o movimento feminista que participou de maneira forte, co cual isto é onde temos unha das primeiras eivas aquí, non? Seguramente teremos que facer unha investigación máis longa, facendo entrevistas, analizando os procesos para que estas conclusións sexan un pouco máis fortes. A senda malagueña ten unha cousa moi boa porque teñen un montón de datos e os desagregan por sexo, pero na análisis, salvo nun capítulo que fai un bo análisis, que ademais se titula así, Urbanismo e xénero, salvo ese análisis non hai un coñecemento moi experto a hora de analizar eses datos. Incluso, aí puxemos unha frase que parece desafortunada, que di que dende o punto de vista urbanístico la desegregación por sexo en el análisis de la proximidad a los servicios básicos non é especialmente relevante, cando toda a literatura nos amosa que é todo o contrario. E, por último, a senda extremeña, como vos dixen, ten unha forma de lei, co cual non inclúe ningún tipo de diagnose, pero sí que na exposición de motivos justifican a necesidade de abordar o obxecto da lei con perspectiva de xénero. E esta lei inclúe unha orde que é o máis interesante, orden de normas técnicas para a integración da dimensión de xénero. A propia lei establece distintas ordes de normas técnicas a desenvolver, unha é esta de perspectiva de xénero, e inclúe esa orden sí que estuvo foi aberta un trámite de audiencia e información pública, pero non nos dá máis información se participar o movimento feminista ou non. Con respecto aos obxectivos, todas as asendas urbanas fan referencia ao obxectivo de igualdade, pero hai diferencias importantes. A española é un obxectivo específico, pero non é un eixe transversal. Hai un dos obxectivos é a igualdade de xénero, pero ese obxectivo específico non é transversal a todos os outros obxectivos específicos. É iso transversal na extremeña e na de Málaga, pero tamén con diferencias considerables. Na extremeña, a través desa orden, polo que regula nesa orden, casi podríamos decir que é a que
a senda que máis garante que a perspectiva de xénero se vai incorporar de maneira transversal, mentres que a malagueña o di que a incorpora de maneira transversal, pero despois, cando lees as accións, non se deduce que poda ser así. E a andaluza é unha combinación de ambas. Con respecto ao dereito a vivenda, a senda estatal e as autonómicas recollen o dereito a vivenda como un obxectivo específico, a senda urbana de Málaga non a inclúe, e a abordarse desta problemática non se fai con perspectiva de xénero, é dicir, cando se fala de o dereito a vivenda dentro de urbanismo non se utiliza a perspectiva de xénero. Con respecto ás actuacións, todas as sendas inclúen actuacións en materia de igualdade en diferentes ámbitos, conciliación, emprego, acceso a servicios, e nos queda aínda pendiente, porque é moita información, analizar e, sobre todo, comparar, non? Donde poden chegar, cal delas son as máis avanzadas. E, sobre todo, ter unha fotografía de en que ámbitos se incide máis. Vivenda, todas as sendas inclúen tamén actuacións en materia de vivenda, ademais de como obxectivo actuacións, pero en esas actuacións, como dixemos antes, non se incorpora a perspectiva de xénero. Linguaxe inclusiva e terminoloxía empregada. Hai dúas asendas, a española e a malagueña, que claramente non utilizan unha linguaxe inclusiva, é unha linguaxe sexista. As referencias á igualdade de xénero son documentos amplísimos, en xeral son bastante escasas, estamos falando de, o mellor, 15 veces, 20 veces que se pode en documentos, non sei, de miles de palabras, pois que se utilizan estas expresións, e normalmente se utiliza perspectiva de xénero, igualdade de xénero, en menor lugar, igualdade de oportunidades entre mulleres e homes. Non hai referencias ao feminismo ou ás mulleres como colectivo, e cando sale o término mulleres, normalmente está vinculado a colectivo de exclusión social. Cando se fala de mulleres, se fala de colectivo de exclusión social. E sí que en todas as sendas urbanas faise referencia a outras desigualdades, pero como idade, discapacidade, etnia, capacidade económica, pero non se fai de maneira interseccional. Únicamente na esa orden da extremeña. Aí sí que aparece a idea de, ademais así nomeada, a idea de interseccionalidade. E por último, como avalían, o que pretenden unha vez que se pretende esa avaliación. Nos casos en que está prevista a avaliación, que non se fai mención explícita a avaliación do impacto de xénero da senda urbana. Hai moitas avaliacións previstas, pero non se fai avaliación, non se fai mención explícita. Eso sí, o que se inclúe na maioría das avaliacións, cousa que non se facía na diagnose, se inclúe a necesidade de construir ou de ir producindo indicadores desagregados por sexo. E iso nos invita a pensar que esas avaliacións, aínda que non é un obxectivo, que esas avaliacións sí que se podan facer con perspectiva de xénero, polo menos medirse o impacto de xénero, cousa que do que se lee da diagnose parece que non se podía facer porque non existían eses datos. Moitas das accións, de feito, van encamiñadas a xenerar estes indicadores desagregados por sexo en términos de urbanismo, de recursos, de transporte. A modo de conclusión, non se está aplicando a estrategia do mainstreaming de xénero, non se incorpora como unha corrente principal das asendas urbanas, que é o que dice o mandato que ven dos organismos internacionales e que sexa unha das correntes principais. Aí apunto tamén algunha das cousas que sacamos do Congreso da ECPA, que parece que a senda que se está creando no País Vasco, que está en este momento desenvolvéndose, é a primeira que vai incorporar como corrente principal realmente o mainstreaming de xénero. Non están participando ou non están sendo consideradas as organizacións feministas e de mulleres, e isto é paradóxico porque realmente sí que se están facendo
procesos bastante participativos para o seu deseño. E será importante analizar, pero isto xa queda para investigaciones futuras, si cando se empecen a implementar esas asendas urbanas se incorporan estruturas específicas con personal especializado en xénero. Isto é outro dos aspectos positivos desa orden técnica que vai vinculada á senda extremeña ou á lei extremeña. Unha das cousas nas que máis incide é na participación das mulleres, de distinta forma. Tanto a presencia de mulleres técnicas nos equipos técnicos, a formación con perspectiva de xénero deses técnicos, a sensibilización de como incorporar a perspectiva de xénero aos que teñen que tomar decisións, a participación da sociedade civil e das mulleres da sociedade civil, de organismos establecendo organismos de participación onde estén presentes, pois haberá que estar atentos se iso fan despois outras asendas urbanas. E isto é máis ou menos. Pues muchas gracias.